Todo ben? Empezamos? Sí. Sí, perdón, Nada, non me daba conta de temos, que... estábamos xa, penso que estamos xa máis ou menos todos, todas. Imos empezar. Bueno, benvidas e benvidos a esta segunda parte da actividade. Volvemos a coincidir, supoño, penso que as que estábamos, eu tamén estaba pola mañá no Obradoiro de Miguel. Entón, bueno, a verdad que foi unha experiencia interesante, non? Así, unha reflexión fonda e moi suxestiva. Agora temos na segunda parte unha serie de experiencias, non? Unha serie de persoas que nos van a presentar a súa, bueno, a súa mirada e a súa experiencia en centros e unha delas, unha destas 5 ponencias, das 5 relatorios é o de Olga María Lalín, que se mirades no voso programa figura como o que estaría de último, pero que facemos agora pola tarde un cambio. Vai empezar con este relatorio porque logo ten ela que irse un pouco máis cedo, entón cambiamos a orde, non? Bueno, a miña presentación vai ser mínima porque temos os tempos moi medidos. Simplemente, vamos, presento, dou paso e controlarei un pouco os tempos para que todos teñan o tempo para comentar, non? Pero sí que, bueno, pues eso, a diferencia das experiencias que virán a continuación, que son experiencias que están centradas máis na mirada docente, na mirada do traballo nos centros de educación especial, centros que teñen un traballo de integración, un traballo inclusivo potente con distintas cuestións realidades que viven. Pois a mirada de Olga, neste relatorio que se titula O lector que podo ser, é unha mirada da familia, non? É a mirada desde unha nai, unha activista. Unha nai é unha activista. É unha mirada absolutamente necesaria, para min, vamos, que a coñezo hai moito tempo, pois moi necesaria, diría que é o adxetivo que mellor o define. Así que empezamos, Olga, cando queiras. Faremos simplemente, digo vos que, igual que pola mañá, pois faremos un pequeno descanso, un descansiño así moi breve a mitad do tempo para poder, bueno, pois eso, estirar as pernas un pouco, como é longa a sesión, e continuamos despois, vale? Así que adiante, Olga, cando queiras. Moi ben. Pois, en primeiro lugar, quero agradecervos a oportunidade de estar hoxe aquí para compartir con vos a miña experiencia. Bueno, direi que chameille a esta presentación o lector que podo ser porque o comenzo deste percorrido con Manuel foi a creencia de que podía chegar a ser lector, partindo da nada, digamos. Sobre todo me centrei en 3 aspectos que considero fundamentais. Por un lado, o impacto do diagnóstico na familia e na miña experiencia individual. En segundo lugar, escollín 3 momentos diferentes no proceso de lectura de Manuel para que vexades un pouquiño como foi a evolución. E, por último, o traballo en equipo. Alto como unha montaña é posible porque todos os que intervimos na educación de Manuel temos a mesma responsabilidade, confianza e traballamos de xeito horizontal. E isto fai posible que hoxe Manuel sexa o neno que é. Como vos dicía, comezo foi o diagnóstico. Escollín esta lámina que fixo un amigo, pintor. Como podedes ver, hai 2 figuriñas moi pequenas que están mirando unha gran montaña de letras desordeadas e unha clara que pon autismo. Digamos que ese é o primeiro momento inicial de confusión e de ver todo o que nos espera por diante. Nese primeiro momento escribín un pequeno texto que me gustaría compartir con vos e que fai referencia aos meus sentimentos, ás renuncias tamén, as que pensaba que eu tiña que facer nese momento e as que sentín nese momento, e, por outro lado, as expectativas. Chámase nostalgia de futuro. Nostalgia do que non vai pasar, dos contos que non te vou ler, das historias que non imos inventar, das mentiras que non me dirás. Nostalgia dos teus ollos mirándome, das palabras non ditas,
das túas mans debuxando, do sorriso a tempo. Nostalgia dos momentos en compartir, dos segredos que non haberá, do que non vai pasar. Nostalgia do que ia ser. Bueno, como podedes ver, este texto ten que ver, sobre todo, coa renuncia a un futuro que eu pensei que xa non se ia dar, tamén con esa experiencia devastadora de aceptar un diagnóstico, un trastorno que nun primeiro momento era absolutamente descoñecido para min, cheo de prexuizos, por suposto. Digo por suposto porque a idea que existe, moitas das ideas do público en xeral, da sociedade, teñen que ver sobre todo con prexuizos ou con cousas que escoitas, así que, eu plasmei neste texto esas primeiras ideas. A resposta á nostalgia foi un proxecto educativo despois de pasar un proceso profundo de loito e de tocar fondo, pois a resposta chegou en modo de proxecto. O proxecto educativo está baseado nun enfoque específico para nenos con autismo que é dirixido pola terapeuta Esther Medraño e que está baseado no seu estilo cognitivo, nas capacidades, nos seus intereses, nos apoios visuais, no que xa moitos de vos coñecedes, por suposto. Pero tamén está baseado na coordinación entre todos os que intervimos na educación de Manuel. Todos somos igual de importantes, todos aportamos cousas, somos necesarios uns para os outros. Así que estamos todos en comunicación. Centrei a miña exposición no proceso de aprender a ler, que é unha carreira de fondo, por suposto. Nos partíamos dun neno que foi diagnosticado aos 2 anos e medio, que non tiña linguaxe verbal, que non empezou a tela ata os 3 anos e medio, cunha intervención de atención temperá desde ese primeiro momento. Así que a chegada a un conto foi algo como moi traballado no Centro de Atención Temperá, o traballo en mesa, a inmersión lingüística en linguaxe visual, todas esas intervencións específicas. Este é un vídeo que gravamos na casa, como vos dicía, aquí xa había unha evolución, Manuel xa tiña un interese pola lectura, pareceme así un pouco exagerado, pero sí tiña interese polos contos. Este é un conto, o da ratiña presumida de Calandraca, adaptado con pictogramas. O escollín porque son moi importantes. A elección que fixemos dos contos, os que a él lle podían gustar, eran os que tiñan en conta os seus intereses restringidos, o seu interese polas liñas, neste caso, que ten que ver coa estimulación visual e todo iso. Tita presumida. El rabo. El rabo. El rabo. El rabo. Érase una vez una Gatita. que todas las mañanas barría su Casita. y cantaba la larita barro mi Casita. Un día que barría encontró Una moneda. ¿qué compraré? Pensó. La gatita. Pues me compraré El rabo. el rabo. ¿Dónde está el lacito? El lacito. Muy bien. Pues me compraré un Lacito. muy. Bonito.
Pues me compraré un lacito muy bonito. Bueno, xa... Ai, perdón. Aí vou. Aí, para atrás, para adiante. Vale. Como podedes observar, el tiña ese interese nas liñas e demais. O vídeo parou aí xusto porque despois o que veu foi un enfado, digamos, porque quería seguir enganchado ás mesmas páxinas e demais. Un conto con el significa traballalo, comezalo no centro de atención temperá, trasladalo á casa e ter moita paciencia nese sentido e facer un traballo moi específico. Escollín a carrapuchiña vermella, accesible, porque é un exemplo que nos permite ver como nos coordinamos e como traballamos en equipo para trasladar as aprendizaxes e poder xeralizar. Entón, esta foi unha idea que se me ocurriu de vou a adaptar a historia de Carrapuchiña adaptándoa aos códigos de conducta que usa con el Esther, o camiño vermello é o camiño da mala conducta, digamos, e o camiño azul é o da boa conducta. Entón, como que lle asignamos ao lobo feroz o camiño vermello e despois, bueno, o camiño azul, creo, xa non me lembro quen era Carrapuchiña, claro que vai por aí. Entón, son 10 frases que se adaptaron para que el puidese tamén, Esther fixo os debuxos que se puidesen manipular para que o proceso fose pois máis interesante para el. Entón, como podedes ver, o conto de Carrapuchiña viaxou dende o centro de atención temperá ata o colexio, onde nesa imaxe podedes ver que se está traballando o conto, pero ademais se traballou unha anticipación con pictogramas para poder ir á representación teatral que se fixo despois. Diríamos que ese sería un grande obxectivo deste conto, non só o proceso de aprender a ler, sino o de poder estar nunha representación cos demais nenos entendendo o que estaba pasando ali e tendo unha idea da historia. Este é o conto. El lobo va por el camino rojo. El lobo come a la abuelita. La abuela llora. Caperucita llora. Pero llega el cazador. El cazador le riñe al lobo. Mal. Pero riñe al lobo. Mal. No se come a la abuelita. Está fatal. Bueno, abuela. aí está. Como podedes ver, o seu interese tamén polo camiño vermello e o prazer que lle produce é grande, non? Contos como este tamén permitiron que Esther lle fixese guións, digamos, para empezar a traballar o xogo simbólico.
Lembro que algunha vez tamén eu lle fixen algún para poder xogar cos irmáns, fixenlle un guión do lobo e demais, como xogábamos, iso pudemos trasladalo despois á realidade. Entón, todo o traballo que fixemos en equipo, ao final cristalizou en xogo, que é o realmente interesante, non? A parte de todo o demais. Isto foi unha casualidade. El Día de Manuel é un conto que lle fixo a escritora María José Ferrada, bueno, pois inspirándose en Manuel, porque ela mirou o vídeo da ratiña presumida e interesouse polo caso de Manuel. É un conto que está editado en Chile e que nós temos un exemplar que usamos para poder traballar con el e para traballar a súa titora no cole, adaptando o contido do libro. Entón, digamos que no Centro de Atención Temperá o libro probouse, comezouse a traballar ali con el, eu seguín traballando na casa con el e, por último, o libro viaxou ao cole, adaptáronlle as láminas, como podedes ver, para que el, porque un dos intereses especiais de Manuel son as liñas, entón, digamos que puido seguir a esa gran liña que atravesa todo o conto. Este conto, ademais, serviu para concienciar, digamos, ao alumnado e que puidesen traballar un pouquiño máis, bueno, pois, a diversidade do seu compañeiro. Este título é anecdótico, porque esta mesma actividade poderíase facer con calquera outro título dos que teñen como tema a diversidade. Ben, agora gustaríame pararme nos contos e os que fomos seleccionando para traballar con el todo este proceso de lectura. Os primeiros contos eran, digamos que o primeiro que traballamos foi un que lle gustaba, que era dun can que se chama Keeper. Esther colleu as nosas caras e as puxo nos persoaxes principais para que lle producisen a Manuel, bueno, pois ese efecto de ver o libro e recoñecer as persoaxes e que tivesen significado para el. Tamén sendo protagonista, entón un dos primeiros libros que tivo con fotos era o libro de Manuel. Despois aproveitamos tamén os que están publicados, por suposto, os das editoriais, os da colección Macaquiños, que xa coñecedes, Cepe, os Bolechas, etc. De feito, Alto, alto como unha montaña, chamase así porque cando Manuel estaba aprendendo, non, cos primeiros, o dos chivos chivones, ten unha frase que é moi parecida. Un día estábamos no parque e pediume que lle dera no columpio alto, alto como unha montaña. Entón, pareceume pois moi significativa, porque para él era un modo de aumentar a linguaxe e de empregalo para a realidade. Como vamos evolucionando e tampouco hai tantos títulos no mercado que estén adaptados, nos vamos collendo e sempre que facemos unha adaptación, digamos que lle pedimos perdón mentalmente aos autores, porque, por exemplo, ese de Un gran sueño, de Editorial Calandraca, adaptámolo con pictogramas por riba, e o que fixemos foi seleccionalo porque tiña imaxes moi claras para poder entender. O que pasa que, digamos, que fixemos unha narración descriptiva do que pasaba nesas imaxes, porque para Manuel a linguaxe figurativa é difícil, entón o que hai que facer tamén accesible é o contido do conto. Outro dos que collemos que nos serviu para traballar moi ben foi o de Garabanciño. O que fixemos con el foi tamén adaptar o contido á realidade de Manuel, é dicir, cando unha das imaxes creo que chega Garabanciño e a nai está preparando unha comida, pois o que facíamos era, pois a nai estaba preparando a crema de cenoura que lle gusta a Manuel, non? Entón íamos facendo así esa adaptación para que el poidese entendelo. A última imaxe xa
digamos, a última das evolucións que temos, na que tamén collemos pois textos como estes que non teñen texto e lle poñemos nós. Este caso, pois, como podedes ver, pois está escrito con rotulador por riba. Entón, para el é un modo de aprender a interpretar o libro. A nosa idea é pois que poida ter un acceso máis amplo a moitos títulos dos que hai, sen que teñan que ser adaptados. Bueno, sempre falo con moita prudencia disto, vale? Ademais diso, temos, bueno, os contos individualizados, os que facemos en colaboración, en base a un interés especial ou en base a un problema de conducta, digamos. Os intereses especiais de Manuel son moi restringidos, teñen que ver cos medios de transporte, especialmente os autobuses, tamén cos ogros e os monstros, algúns de animais que lle gustan. Entón, ten un conto de garaxes, o que facemos, eu traslado a información da vida real á terapia, e con iso vamos creando un conto. Ás veces rexistro unha conducta como a do ascensor, que é a miña primeira historia de terror, que Manuel escapábase e metíase nun ascensor. Queríamos modificar esa conducta, pero fixémolo a través dun conto. Entón, como vos dicía antes, Carrapuchiña está adaptada ao seu código de conducta, e esta tamén é unha situación real que eu anoto, traslado ao Centro de Atención Temperá, ali faise o traballo, digamos, en equipo, pois convertir isto nun conto, dependendo de como sexa o guión, e a colaboración co colexio é que sempre todos os materiais van e veñen de volta. No cole teñen todas as copias dos contos que imos facendo e se traballa con eles. Por iso, neste lado temos a observar, rexistrar, establecer obxectivos de aprendizaxe dependendo do que queramos, porque o interese especial é para que el disfrute, por suposto. O da conducta é para que modifique ese patrón de comportamento. Importante os intereses que veñen para facer eses contos e que sexan efectivos, intereses especiais que están predeterminados no seu cerebro. Entón, ese é o gancho para que el teña interese por ese conto. Despois, adaptar, simplificar o contido para facelo accesible e traducir a imaxes. Ben, por último, trasladamos estas aprendizaxes a outros contextos. Bueno, a primeira é unha foto no cole, no CEP Santa Mariña, a súa titora Beatriz López é a que, digamos, leva o peso xunto coa PT, pero todo o cole está implicado na inclusión. Entón, pois, esta é unha escea de Manuel endo no cole cos demais, simplemente iso, case nada. Tamén quixen traervos esta da Biblioteca Pública Municipal de Redondela. Isto ocurriu pois hai un par de meses, como podedes ver, escolleu un conto da editorial CP dos disfraces, e isto é posible porque nesa biblioteca, grazas á colaboración coa asociación e ao interese porque haxa outros títulos e ofrecer o servizo, pois Manuel pode estar aí. Antes íamos igual, porque tiñamos ese obxectivo, pero agora ten máis significado, porque el pode escoller libros que lle significan algo. Escollín este conto para que vexades como eran os, digamos, un conto sin texto, case. Primera historia de terror. Manuel Balas del Bosque.
se mira en el espejo. El ascensor se cierra. Va aquí arriba, solito. Manuel dice, ¡Manuel! ¡Ah! Manuel dice, ¡socorro! ¡Ayuda! Manuel se queda cerrado. Manuel va al ascensor y con mamá, con papá y con la abuela viene por camino azul. Manuel va al ascensor solito, va por el camino rojo. El cuento del ascensor. Bueno, o que queríamos conseguir con isto, que era modificar a súa conducta dun xeito positivo, conseguímolo. Entón, ese sería un momento de, digamos, no seu proceso. Agora temos o máis recente, que é unha adaptación de Donde viven los monstruos. Digamos que a evolución nos materiais é importante. Estas adaptacións están feitas en dous soportes, non? Para que o aspecto manipulativo, que tamén é importante, pois sexa adecuado para el. Ás veces empezamos con este, despois empezamos con este, e hai épocas que ten moito interese nun conto, entón é máis práctico meter este nunha mochila para que o poida levar a donde queira. Esta sería a adaptación, adaptada, bueno, tendo en conta tamén o código de conducta, como vos dicía, pero poderedes ver no vídeo tamén que vai a ser quen de poder ler o conto, aínda que aínda nos queda un pouco. De lobo y fue por el camino rojo, rompió la pared y asustó al perro. ¡Mal! Mamá le dijo, eres malo como un monstruo. Mas contestó, te voy a comer. Mamá se enfadó, te vas a la cama sin cenar, castigado. Entonces más imaginó que en su habitación crecía un bosque grande. Vou a pasar para que vexades. Se puso su traje de lobo y se dedicó a hacer travesuras de una ¡Está rompiendo la pared! Y dibujó un monstruo. Y de otra. ¿Dibujó? Mamá. ¿Qué? Dibujó un monstruo. ¡Sí! ¡Qué feo! ¿Por qué le asusta algo? Asusta algo, pobrecito. Su madre llamó monstruo más. Bueno, como podedes observar, aínda que el, digamos que voluntariamente pasa este texto porque o tiña ao lado, é moito máis difícil para el. Seguro que non entendía termos como, bueno, dedicar ou travesuras, e que enseguida o deixa, e que di un monstruo, pero bueno, o traballo que facemos é pensando en que o contido sexa accesible, por iso as adaptacións, bueno, aí estamos. Ben, por último,
como nos coordinamos? Do xeito tradicional, por outro lado, tamén aproveitando as posibilidades que nos dan as novas tecnoloxías. Eu entendo que este é un tema que hai que collelo con delicadeza e con prudencia, pero nós traballamos moi ben en equipo, entón a confianza e a seguridade do que estamos facendo levounos a crear un grupo en Facebook, un grupo segredo. Aí formamos parte eu, a terapeuta, o pai de Manuel, a titora, a Ele. Noutros momentos dos cursos anteriores, incluso chegou a estar unha persoa da asociación, é dicir, todos os que considerábamos que debían estar, todos os axentes educativos que podían estar e querían estar, pois estaban aí para compartir información. Respecto ao proceso de lectura, pois cousas moi importantes como unificar criterios de como imos traballar, con que tipo de letra, con todas esas cousas que son básicas para que el poida seguir o proceso. Tamén as aplicacións. Nos usamos moito Pictoaplicaciones. Neste caso, o exemplo que escollín foi unha anticipación que lle fixemos para ir a mirar un contacontos de Garavanciño. Aí, digamos, que compartimos todas as imaxes pois coa profe de primaria, coa terapeuta, e aí para que o lobo sexa sempre o mesmo, porque a él lle gusta un lobo en concreto e non lle gustan outros. Entón, esa é a idea, compartir a mesma linguaxe. Por suposto, compartindo recursos, como vos dicía antes, recursos e materiais. Os contos viaxan ao cole, pero tamén en momentos determinados os recursos do cole veñen para a casa. Pois últimamente estánlle facendo un caderno de preguntas para traballar no cole cos compañeiros, e ese caderno de preguntas ven para a casa para que o faga conmigo, por aquela idea de xeralizar. Traballamos tamén cunha axenda diaria, cun caderno de asamblea e cunha axenda semanal. Por exemplo, no caderno de asamblea que se traballa no cole, isto xa é de cursos anteriores, pois estábamos traballando co conto de CP2 Tres osiños. Pois despois de lelo, a Manuel apeteceulle pola noite tomar 3 cuncas de sopa de tamaños diferentes. Entón, isto foi o que el contou na asamblea o día seguinte no cole. Estas son as cousiñas pequenas que son tan importantes para poder facer dende a nosa experiencia un traballo en equipo que sexa significativo para o neno. Creo que non quero dicir nada máis, que xa acabei. Creo que sí, creo que o máis importante xa o dixen. Simplemente gustaríame acabar dicindo que é unha responsabilidade enorme para os profesionais que traballades con nenos con diversidade, facer un acompañamento das familias desde o coñecemento e que a escoita que fagades a esas familias sexa dende a comprensión, que eu sei que é así. E nada máis. Grazas. Mirade, atendendo a que Olga ten que marchar antes de tempo, o mellor sería interesante se é que alguén quere facerlle algunha pregunta ou quedou algunha cousa que vos gustaría aclarar ou comentarlle, que o fixéramos agora, porque senón despois ao final o mellor quedades con ganas, non sei. Sí. Perdón. Noraboa pola exposición, moi ben explicado e moi bonita. Perdón. Unha pregunta que pode parecer un pouco tonta, pero que ahora con isto das bibliotecas inclusivas nos plantexamos no cole. Nós temos a intención de comprar moitísimos libros con pictos porque temos necesidade. Poñelos co resto dos libros, como villa nesa biblioteca municipal, ou nun recuncho de pictos.
pregunta que pode parecer tonta, pero que para min é moi importante. Xa, a ver, eu penso que poderían estar cos outros libros. Na Biblioteca Municipal puxeron ese recunchiño, porque, bueno, foi unha cousa que fixemos a través da asociación, eu entendo que eles coa mellor das intencións o fan e que quixeron poñelo ali perfecto. Agora, eu penso que na biblioteca poden estar, digo pola experiencia que teño eu como nai, os meus pequenos de 6 anos interésanse igual polos libros con pictogramas, son unha lectura máis. Entón, eu supoño que poden estar cos demais. Perfecto, gracias. Sí, eu incluso diría que con isto se aplican principios que son comuns ao que é organizar unha biblioteca. Entón, non só poden estar, eu penso que deben. Claro que deben. E como moito, o mellor, que é unha cosa que ás veces pode ser interesante, poden ter unha sinalización, un icono que os pode identificar por se alguén busca ese tipo de libros porque os prefire ou está buscando a ver se en algunha zona da biblioteca dunha temática concreta dun código de CDU hai libros con pictos, pois sí, se teñen un distintivo que os identifica no tejuelo e tal, pois, bueno, mellor pode ser interesante, pero sempre dentro da disposición tan inclusiva como todo o que se baralla aquí, non? Que sexa inclusivo quer dicir que estea, pois, eso, integrado, non? Unha cousa que si me parece importante tamén é, bueno, eso xa o facedes todos os profes que traballades con nenos con autismo ou con outro trastorno, pero no caso de Manuel, por exemplo, estructurar a sesión, non? Anticiparlle o que iba a pasar para poder facer a aprendizaxe, na súa axenda diaria de comunicación que vai e ven ao cole, a hora de ler está especificada. Entón, digamos que para nós, a terapeuta tamén incluíu na súa axenda de comunicación a que ven a familia, pois, por suposto, todo o mundo das letras, a biblioteca, quero dicir, eso está presente todo o tempo. Ás veces facemos máis uso del, outras veces menos tamén, dependendo do momento, pero está presente todo o tempo. Non sei se tedes algunha cousa máis que comentar, preguntar, non? Se non, bueno, pois, se non, entón, despedimos a Olga. Moitas gracias, Olga, a verdade que estivo genial.